Hola, boas tardes. Hai uns días, Socorro, unha mestra chamada Socorro de Noia, petou a nosa porta, trouxo este agasallo que vemos aquí, e nós preguntámoslle, pero que é isto, Socorro? Ela díxonos, aquí dentro hai unha historia dos rapaces como a vós que viven lonxe de Noia. Se escoitades con atención, vos explicamos de contado o que nos dixo Socorro. Estes rapaces forman parte dunha poboación chamada Aguado. Non hai moito tempo eran nómadas e asentábanse alá onde podían, nunha zona da que seguramente escoitachedes falar, a Amazonia peruana. Pero nos anos 70 do século pasado decidiron asentarse nun lugar ao que chamaron Xetax, na honra da árbore que por ali abondaba. Co paso do tempo tiveron que deixar ese lugar e trasladarse a outro, na desembocadura do río Santiago, formando comunidade Yupupis. Para nós, termos novos amigos de tan longe foi unha serie sorprendente, xa que non contábamos con ele. Un día, no recreo, alguén dixo e logo seríamos tan cativos de non ter con eles tamén un agarido. Non foi doado pensar que un coche dixo un, cala, paspán, como lle hicimos regalar un coche? Un cabalo dixo outro, nós temos moitos. Eses foron de Freina e David, que están tolos pero espalados. Logo de moitas voltas e reviravoltas, decidimos regalarlle unha música que xa cantaban os nosos avós. Unha música que desde este lugar do mundo, onde as costas son verdescentes e os rumorosos falan, queremos envolver cun sentimento que sae do noso corazón, atalo cun abrazo que sae da nosa alma, e levalo para un dos nosos novos amigos cunha darimoso bico. Con todos vos, alumnos do ISBE Xedomar, acompañados polo grupo folclórico do Liceo de Noia,